Ti és exemplo e ti és semente. Isaac meu, ti faz e seguirás facendo agora o mar resistencia, porque ti non morreches hoxe. Ti non morreches hoxe. Porque hai quen vive e está morto, e hai quen morto vive sempre. E en último caso, que importa que morramos se deixamos semente de vencer? Cando as marcas se gravan a ferro e a dor e a xenreira non deixan sorrir, as penurias van alén da fame, falta identidade que axuda a vivir. Só se calma o ruído da raiva ca forza que queima na gorxa o berrar. Queremos curar a fendedura, olvidar a tristura e voltar a comezar. Mas aínda seguimos aquí, a aturar tempestades de sal, resistindo a violencia de mans desas serpes e cans que nos queren calar. Morreu Isaac Díaz Pardo. Naciu no ano 1920, vos sabedes. Mataronlle ao pai cando tiña 15 anos. E cando tiña 15 anos facía os debuxos que lle mandaba Castelao. Castelao decía: Isaac, tens que debuxar isto, tens que facer isto así. Isto así, ele debuxaba. Os folletos que se facían cando Galiza pedía o Estatuto de Autonomía no ano 1936, que despois veu Paco, sabedes Paco, non? Un tipo simpatiquísimo, baixinho ele, sabedes, non? E mátanos a todos, non? Entre eles a seu pai. Estaba lendo os xornais e fervía o sangue de como pode dar tanto noxo, a prensa, tanto noxo. E fixen un texto que, se me permitides, vou non ler, porque é o momento que teño para facerlle unha homenaxe pequena a ele. Esta terra que fai testamento, que acolle os lamentos e anima a olvidar, infectada de sangue usureiro, caciques modernos meten a tomar. Vivo dentro dun monte de area, tingido de brea que non limpo mar. A esperanza de tomar alento para ver o momento de nos libertar. Mas aínda seguimos aquí, a aturar tempestades de sal, resistindo a violencia de mans desas serpes e cans que nos queren calar. Compañeiras dos ollos do Edén, unha illa no medio do mar, que ilumina o loito máis negro que esquece o desterro e o medo a loitar. Hoxe lín un xornal e chamábante empresario. Os brazos do mesmo sistema contra o que ti loitaches loubante e chamante empresario. Os mesmos brazos que rematan en mans manchadas de sangue, no sangue de teu pai. As mans que empuñaron o fusil diante do seu peito. Esas mans e as súas bocas chamante gran empresario. Berrabas que a túa arte non era unha industria calquera. Magdalena e o Castro, decías, son laboratorios de ideas, son factorías culturais. Sargadelos é cultura galega, decías. Non se pode tratar como unha empresa normal. E dábala. Dábala como a nai que ante Salomón agasalla ao seu fillo antes de velo danado. Non querías ouro. Agasallaches de anos a unha terra na que non morabas. A unha terra que che estaba vetada e onde seguían apodrecendo almas, e onde seguían apodrecendo conciencias, e onde seguían apodrecendo corpos. Corpos asasinados xuntos e enterrados xuntos. O teu pai e os seus compañeiros comíaos a mesma terra que se che negaba a ti. Os osos de Camilo, do artista, do pintor, do resistente, do teu papá, comíaos a mesma terra pola que el morriu e pola que ti suspirabas e traballabas arreo. E ti sempre os lembraches, nunca os esqueceches.
Cargabas ti mesmo as túas obras de arte e as que non eran túas e colocábalas no seu lugar. Sempre humilde, como todos os que non teñen anéis que lle caen ao chan. Traballabas en descanso e os cartos que chegaban non eran para o teu peto, eran para proxectos non rentáveis, dos que nunca apoiarían os homes de negocios. E chámante empresario. Eses necios, eses mercenarios, eses usureiros, eses ignorantes, eses fillos da miseria humana, eses cabróns, chámate empresario, chámate grande empresario. A ti, grande artista. Pinturas e fracasos bautizaches a túa vida en lenzo, a túa vida en cerámica, a túa vida en xeral. Pero ti non és un fracaso, Isaac, ti és un triunfo. És un triunfo dos que non valen cartos, dos que valen dignidade. Facundo Cabral decía, os cartos son mercan as cousas baratas, e a túa dignidade ten un precio incalculable. E ti és memoria, és compromiso, és loita, és humildade, és amor a unha cultura, é unha arte que fan que a esta que escreve a vida lle pague un pouquiño a pena. 4 lúas que has de vivir.